Ambiente tenso esta mañana en el Pleno desde primera hora, ánimos que se iban calentando a medida que transcurría la sesión, con continuas interrupciones y salidas de tono, alusiones a Cataluña y Venezuela, algún que otro descalificativo y varias llamadas al orden, hasta que llegó el debate sobre el personal eventual. E non me digan que o que están gobernando teñen que ter máis persoal, pero se teñen os funcionarios do Concello ao seu cargo, poden facer así e poden pedir un informe. Non me digan, a ver, señor alcalde. Por favor, por favor, por favor, déjenlo terminar, que además es muy divertido esto. Sí. Señor alcalde, no, divertido no, é a pura realidade. Vostede di que o que fai é cumprir o seu programa. No seu programa vostede chegou aquí e dixo que reducía o persoal de confianza, que era de 14 cando gobernaba a anterior corporación, e pasou a 11. E agora volve a 14. Non diga que o reduce. Pero, Señor. Pero, Bueno, un segundo, pero un que segundo. eu non teño dereito a falar. Sí, espera Non un teño segundo. dereito a falar. Pero Eu abandono o pleno. No, Eu no, abandono o pleno, señor. Pero es. Non. Martiño Vázquez abandonaba en ese momento el salón de plenos y dentro continuaba el enfrentamiento. Aclaro para. No. Bueno, aclaro para o pleno que o que iba a pedir é que por favor se deixe intervir as persoas e eviten diálogos, por favor. O que pasa que o seu compañeiro, pero que estaba parado, pero estaba. Home. Señora Ledicia. Señora Ledicia. Señora Ledicia, señora Ledicia, si o seu compañeiro se ten mal día e agora acaba de meter a pata hasta arriba, Su tempo, se vostede ten que desmentir algo, deixa que termine o turno, que ademais vostede Pero é que pode nadie falar. o iba a Ademais vostede Pero é que o nadie parou o iba a dicindo que isto era moi gracioso. Señora Ledicia, O parou dicindo que isto señora era moi Ledicia, gracioso. sí. Vostede ten a potestade de falar neste pleno cada vez que quera. Claro. Que é potestade do alcalde, co cual deixe terminar a xente que está falando no seu tempo, xente elexida democráticamente, e entón vostede fará as aclaracións que estime oportunas, que estime oportunas, pero o que se está facendo nos turnos de palabra de Ourense en Común en toda a mañá nos turnos de palabra de Martiño é inaudito, é escandaloso, é unha falta de democracia. Lejos de calmarse la situación, llegaba al punto siguiente, el debate sobre la modificación de la ordenanza fiscal que regula el IBI, pero en ese momento el diálogo parecía ya imposible. Creo que todas estas faltas de respeto, todos estos ataques e intervencións cruzadas en vez, fora de vez, isto propicia este caos. En este caos, pois, eu en concreto entendo o meu compañeiro Martiño, entendo. Miguel Doval y Ledicia Piñeiro decidían abandonar también el pleno. Vázquez Barquero anunciaba el sentido de su voto y Jácome replicaba. Esta toma de decisións que vostedes pretenden levar adiante é irresponsable, é caprichosa, é oportunista e está falta de rigor económico. Por eso imos a votar en contra. Que pena, porque Martiño era un buen sparring, podríamos decir sparring, ¿no? Y ahora aquí el Barquero me queda ya, tú ya no eres ni sparring, carajo. En ese instante todo el grupo socialista se levantó y salió por la puerta. El alcalde suspendía 5 minutos la sesión, tras los cuales únicamente regresaban al salón Partido Popular y Democracia Ourensana. Ambos decidían retirar del orden del día las mociones presentadas por Ourense en Común y PSOE, así que el pleno, que se preveía como más largo de la historia, no lo fue tanto, pero sí uno de los más agitados.